esa visión non convencional nin do poético nin da vida. A súa vida afástase un pouco dos camiños máis convencionais e a súa obra poética tamén é inconformista. O afán de ruptura con respecto ao discurso anterior, á poesía anterior, e tamén o espírito de innovación, tanto dos temas como das formas. Un libro que non para só sobre Xela, senón que tamén sobre todo o oficio de poeta, sobre todo nas mulleres. Ilustracións, collage, onde intento abarcar o que di Emma, pero tamén do que di Xela. Que ela tiña unha visión moi innovadora en moitos aspectos da súa obra, tanto como escritora como tamén como traductora, e tiña unha visión moi de activista da lingua. Isto facía, polo que din todas as persoas que a coñeceron, porque estaba convencida de que era necesario que houbese estas obras a disposición en galego, non? Para contribuir á normalización da nosa lingua. Foi unha auténtica pioneira no traballo editorial. O seu labor foi fundamental para fixar a lingua literaria escrita en galego. Arrastrarnos con eses xogos de palabras, con toda esa ruptura que consigue, incluso rompendo sílabas, rompendo palabras. Todo eso fai que teña unha linguaxe riquísima, que sexa capaz de conducirnos moito máis alá da propia linguaxe poética máis habitual, non? Era esa procura da propia autonomía, da independencia, de ser unha mesma. Unha poeta que se mantivo nas marxes, non? Tanto do que acreditaba o seu tempo como, sobre todo, temáticamente.